Boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas pola vosa presenza un ano máis en Trasalba nesta festa da Casa de Don Ramón. É para min unha honra grande estar un ano máis na miña condición de presidente de honra como presidente da Real Academia Galega, así din os nosos estatutos. Hoxe pola mañá pois foron as eleccións na Academia, os compañeiros, algúns deles aquí presentes, tiveron o cariño de reelexirme por outros 4 anos e entón estou aquí encantado de participar nesta festa de Trasalba e logo na reunión posterior que celebremos. E ademais encantado de poder participar e colaborar cun dos nosos grandes da escultura, o amigo Buciños, que no seu día fixo esa figura, o Ramonciño que chamamos nós, esa figura que agora vai levar el, algo tiñas que levar para casa, pero que é unha das xoias que todos algún día, que todos envexamos, non? E que nos gustaría algún día ter, non só polo que significa a honra do Premio Trasalba, sino tamén pola figura plástica de Buciños. Por tanto, saúdos a todos, benvidos a esta casa, que é a casa de todos, como corresponde á figura de Ramón Otero Pedrallo, e por min cedolle xa a palabra, que é quen vai levar o acto ao noso presidente, o señor Saco. Señor presidente do Parlamento, señor padroeiro da Fundación Otero Pedrallo e conselleiro de Cultura, padroeiros da Fundación, amigos todos, querido Manolo. Estamos a facer unha festa literaria de Trasalba que non me atrevo a calificala, porque é singular polo menos. Os que ano tras ano, e xa van 38, dende o 1983, en que se concedeu o primeiro Premio Trasalba a Xaquín Lorenzo, os que ano tras ano vimos aquí, vemos que hai grandes diferencias. En primeiro lugar, recuperamos este espacio, porque hai que precisar que foi onde, ademais de Xocas, que foi o primeiro premio, recibiron o premio Pargas Pondal, Antonio Fraguas, e tantos outros epígonos da xeración nosa. En este balcón deseñado por Daniel Rodríguez Castelao. Faltanos tamén, e botamos de menos, a presidencia do magnífico retrato de Don Ramón que todos os anos nos preside. Hoxe está camiño de Pontevedra, formando parte da exposición Galicia de Nós a Nós, que ali vai estar durante estes primeiros meses. Pero sabemos, que inda que non está o seu retrato, sabemos que Don Ramón, está o seu espírito, está connosco, que é el o que nos convoca, é el o que nos presta a súa presencia para que podamos celebrarlo. Outro feito é a data en que estamos a celebrar a festa. Non estamos a principios de verán, cando nos reunimos todos os anos agás o 2020, que por motivo da pandemia non podemos facelo, alrededor do día de San Ramón, que é o titular da parroquia na que está a casa. Cando no mes de maio de 2020 a Fundación tomou o acordo de conceder o 38º premio, sabíamos que a entrega non podíamos facela mentre estiveran en vigor os rigores máis severos impostos polo COVID-19. O que non nos podíamos figurar era que tiñamos que esperar case que un ano enteiro para facer este acto, ademais en estas condicións, en petit comité, o ar libre e guardando as distancias a que nos obrigan as disposicións sobre a loita
contra o COVID. Esperemos que para a entrega do Premio Trasalva de 2021, que hai que decir que a Comisión Executiva xa escolleu e que se fará público no momento oportuno, e para as sucesivas entregas, este andacio que hoxe nos asexa non sexa máis que un mal recordo, e que poidamos celebrar outra vez a festa de Trasalva co mesmo espírito acolledor que tiña don Ramón. No ano 2018, a Fundación decidiu homenaxear a unha institución, a Coral de Rugas da Centenaria, e que, igual que a xeración nos, naceu ao calor dos principios das Irmandades da Fala. O ano 2019, o seguinte, tivemos a honra de recibir nesta casa a poetisa Luz Pozo Garza, tal vez a derradeira homenaxe que recibiu en vida, porque este martes pasado cumpriuse o primeiro cabo de ano do seu pasamento. E por iso non nos acompaña hoxe, como é de rigor sempre en edicións pasadas, en que os premiados do ano anterior nos acompañaron para recibir un álbum de recordo, álbum que tivemos, no caso de Luz Pozo, pudemos facer chegar antes da súa morte. E hoxe temos aquí a Manuel García Vázquez Buciños, un home que ama tanto a súa terra que conseguiu chamarse oficialmente co topónimo do lugar que o viu nacer, e que el de lugués do Concello de Carballedo convertiuse en ourensán e ourensán do barrio da Ponte. E non digo que o recibimos, digo que o temos aquí, porque está realmente na súa casa. Está na súa casa, que é a sede da fundación que el axuda a administrar e gobernar como padroeiro. Con el, a fundación ten moitas débedas, pero ten un especial a que xa aludiu antes Víctor Freixanes, porque a fundación tenlle que agradecer que o Premio Trasalva, que non ten dotación económica, si ten unha dotación simbólica. E esa dotación simbólica perderíase co pasamento de Isaac Díaz Pardo, que facía o símbolo dos premiados anteriormente, que era unha xerra insustituíble, unha xerra singular. Na súa morte, cando foi a morte de Isaac Díaz Pardo, tomou o relevo o Ramonciño. E o Ramonciño é esa figura de don Ramón que dentro duns intres vaise darse a paradoxa de que lle vamos facer entrega a Manolo Buciños, é dicir, vamoslle devolver a efixe de don Ramón que el fixo coas súas maus. É difícil que volva a ser ese premio máis xustamente entregado. Pois ben, este home, este artista, que chegou a Ourense a entrada dos anos 60, e que tivo a sorte e o acerto de ter trato directo cos homes máis lonxevos da xeración nós, con Risco e Otero, soubo sacar proveito do seu trato, e por iso está hoxe aquí recibindo o noso agradecemento. Non son eu quen de gabar a súa personalidade para explicar os seus merecementos e suliñar a oportunidade de decisión da Comisión de Goberno, con moita máis autoridade que a miña, fará a laudatio a tamén padroeira profesora María Victoria Carballo Calero, despois
da peza que vai interpretar o grupo, en este caso José Luis Fernández Carnicero, que é unha peza singular que se titula Simetría e que está composta en recordo de Luz Pozo Garza, precisamente. Con ela os deixo e despois cedo a palabra a María Victoria. O presidente, o meu amigo Juan Saco, encargoume a mí a louvanza de Buciños, algo que fago con moitísimo gusto, xa que, bueno, levo traballado na escultura del tempo, incluso comisariei unha exposición, e ademais penso que somos grandes amigos. Ben, a crise da vanguarda, tamén crise da modernidade, acaecida nos primeiros anos da década dos 70, tivo como consecuencia inmediata un reaxuste evidente e xeral das oracións artísticas. No caso da escultura, fíxose necesario un proceso de redefinición a marxe de condicionamentos máis ou menos aceptados. O discurso escultórico, libre xa de ataduras, amplíase e inicia un proceso de exploración un tanto incerto. A escultura pasa a ser un pouco territorio de todas as posibilidades. Qué oscuro el borde de la luz, donde ya nada reaparece, escribía José Ángel Valente. Dunha banda asístese á recuperación da condición de estatua, co cual a figura humana regresaba a un primeiro plano e recuperaba o seu protagonismo. Imponse de novo unha rehumanización da escultura en detrimento do obxecto. Dos blocos de Henry Moore, dos seus monumentos, derívase toda unha linguaxe de figuración moderna e o clasicismo de Moore constituiríase en proposta de nova escultura. Ao interpretar a xeometría orgánica a partir de ocos de valeiros, valeiros deitados, valeiros verticales, etc. Fronte a esta vía, a outra opción non menos trascendental,
camiñaba en dirección oposta cara á disolución do obxecto, derivada das estruturas do minimal. O traballo levado a cabo, por exemplo, por Richard Serra é todo un exemplo deste senso. O panorama que ofrece a escultura española na década dos 60, Buciños naceu no 38, resulta de enorme complexidade. A presencia de Eduardo Chillida, xunto da actividade polémica, retirado da práctica escultórica, mas sempre presente no debate de Jorge Oteiza, con plantexamentos teóricos a ter en conta, a que é necesario engadir o descubrimento paulatino de Julio González, que é quen de crear unha escultura capaz de competir coa de Chillida, ou mesmo cos plantexamentos teóricos de Oteiza debuxan un panorama incerto. Os escultores destes anos van ser moitos. Os máis móvense no horizonte estilístico da escultura europea anterior á Grande Guerra, sen perfilar alternativas interesantes. Outros instálanse no ámbito dun figurativismo incapaz de superar os niveis acadados por un Cristino Mayo, Ángel Ferrand, e haberá que agardar hasta os anos finais da década para asistir a unha ruptura moi tímida coa xeración anterior. A estatuaria tradicional cede ante a instalación e a crise do obxecto artístico e aparecen grandes nomes como Susana Solano, Miquel Navarro, Eva Loz ou Adolfo Schlosser. Mais os artistas insisten na realización de esculturas estatuas que pretenden acadar a condición de monumentos e sitúanse, como xa apuntei, na esteira da grande escultura europea. Henry Moore, mas tamén Arp, Lawrence, Leipzig, Giacometti, o Giacometti surrealista, e vanse distanciando da figuración ou acortándola a prol dunha abstracción tectónica baseada no xogo de volumes, a desocupación activa do espazo, na procura dunha monumentalidade sólida, mais simultaneamente dinámica. É certo que cando se traballa con materiais tradicionais, como a pedra, a madeira, a arxila e mesmo o bronce, dáse unha inclinación totémica e primitivista a ter en conta. Chegados aos 80, os rexistros escultóricos son múltiples e a condición de estatua aínda persiste nalgúns deles. E o que é máis importante, o auxe da escultura, recoñecido por toda a historiografía moderna, constitúe todo un fenómeno. Pois ben, alá, polo principio dos anos 60, naquel Ourense cultural que presidía aínda a lembranza recente de don Vicente Risco, apareceu un día un rapaz delgado, de nariz contundente e ollos grandes, tímido e pálido, con certo aire de enfermo ou melancólico, que de seguida se fixo asiduo da tertulia que se celebraba no Café Parque. Chamaba a atención non pola verbosidade incontinente ou extravagancia que daquela se consideraban atributos casi inevitables de todo artista, senón pola naturalidade que se desprendía de cada un dos seus xestos. Xogaba as cartas, falaba das cousas intrascendentes da vida diaria, non era pedante nin divo e actuaba coa reconfortante sinxeleza do campexiño que se adiviñaba na fondura da súa mirada inequivocadamente amistosa. Casares, 1997. Rehumanización, condición de estatua, clasicismo, van ser conceptos ou termos aplicáveis todos eles á escultura deste rapaz que, pola contra, vai permanecer arredado de universos minimalistas ou conceptuais e que nin siquera sinte a necesidade de alterar a figuración tradicional con algún tipo de elemento simbólico ou referencial. Xunto co protagonismo da figura humana, muller, neno, home, a fascinación e ao mesmo tempo a aposta polo clasicismo na práctica escultórica aflora con nitidez en matices como a sobriedade, a nobreza ou a ponderación, trazos que se van poñer de manifesto unha e outra vez nunha escultura de formas puras, aínda que non idealizadas.
Trátase dun clasicismo compatible en todo momento coa modernidade, xa que Buciños sitúase entre os artistas que entenden que só unha volta por ese clasicismo grecolatino, evidentemente co abandono do bulto e cerrazón da estatua clásica, cunha volta ao universo exipcio e ao Renacimento, posibilitará, iso sí, con formas actuais, a creación de pezas contemporáneas constituintes dunha arte nova. Non se trata de recuperar a literalidade das formas. Nunca os bronces de Buciños caeron no recurso perigoso e fácil da anécdota, mais entendo a súa consideración fundamental de recuperar o espírito contido, a serenidade, a ledicia, a cor e a plasticidade da escultura clásica. Porque se en Buciños a escultura se mostra condicionada por o significado do grupo, o contraste entre a levidade da figura infantil e a solidez dos corpos prevalece en atmósferas que se tornan poéticas. O tratamento realista da figura, como máis axetado, loita pola integración do clásico e do moderno. O artista sae mesmo do seu estudo, o seu lugar confortable de ensoñacións, en busca do público, nun proceso que comprende a modificación do espazo, no que vai escollendo os elementos para se expresar e comunicar, porque aínda é tempo de fermosura e de beleza, de esperanza, porque a escultura de Buciños conserva intacta a capacidade poética transformada nun canto á vida. Non precisa de máis nada, está cómoda na súa práctica escultórica e entón pode experimentar e dedicar tempo a enerxías a depurar, a sintetizar, a lixeirar, nun proceso lóxico evolutivo das formas que o leva a rebaixar o peso físico da peza e a eliminar o punto de apoio da tradicional estatua, que agora xa non é estatua, como se quixera ficar suspendida no ar. Cando utiliza a suma de materiais, entón suaviza a textura da pedra e afonda nos contrastes. Xoga coas cores e as pátinas. Non hai violencia nen agresividade, o que non exclúe tensións que favorezan a declaración de intencións. A escultura para o noso protagonista e hoxe homenaxeado é traballo e proceso de confrontación cos materiais. Mulleres e nenos, na súa ledicia, afirman a potenza a vida, maternidades debedoras de Moore, no mellor senso da palabra, mulleres e homes en parella, en verdade monumentais, mulleres ollas. A linguaxe e discurso actual de Buciños responde a un proceso de síntesis longo e laborioso que transita nalgúns intres cara a un universo de formas lineais e alusións figurativas que se semellan desmaterializadas e que operan como auténticos debuxos no espazo. Cando respecta ao concepto de bloque, a construción mostrase rotunda e volumétrica na súa verticalidade, outro dos conceptos clásicos mantido, e a forma acada a consideración de esencial. É entón que nos atopamos coa mellor escultura de Buciños. Mulleres soas, nus femininos con roupaxes ou sen eles, tratados levemente, suxerentes na súa intemporalidade, carentes de toda retórica, que afondan arraigames nun repertorio de Afroditas e Venus que acadan a difícil condición de clásicos e modernos. É a poética do silencio a que se impón. Ás veces o silencio como afirmación existencial. Semella crevarse e fai aparición o espírito de celebración. O resultado é unha escultura vital, de tensión contida, alegre, festiva, de arte como comunicación. Os volumes xeran ocos, redondea, alabea e crea espazos por trás e dentro. A liña siruosa dun arabesco irrompe. En fin, unha escultura a medio camiño entre o xeométrico e o orgánico e un clasicismo compatible en todo momento coa modernidade. Unhas pezas que escoran cada os predios da temporalidade metafísica e mesmo a mística, ben sexa profana ou relixiosa. Ben, xa para rematar, a partir dos 90, o seu discurso escultórico móstrase consolidado.
e Buciños é un artista consagrado. Ten evoluído, o seu traballo flúe con naturalidade e obtén resultados óptimos. Sen perder de vista o horizonte da masividade, a súa escultura acusa un proceso pausado de síntese, un proceso lóxico en todo artista que domina a linguaxe, tamén a técnica, e atópase en disposición de exercitar toda a sabeduría acumulada até o momento. Este proceso, cheo de dificultades e atrancos de máis de 50 anos, chega a ser hoxe como un ronsel de camiño de luz que sinala o enigma levado a cabo felizmente por Buciños e que só ocorre co traballo e as mans dun escultor que ten casta de tal. Remato cun breve texto do grande Otero, que hoxe aquí nos reúne, polo que o artista sente unha pasión non disimulada. Trátase dun texto un tanto críptico máis premonitorio do ano 1964, titulado Cara ás albas da mañán. Ese ano Buciños obtiña o Premio Tarragona cunha obra enviada á Exposición Nacional de Belas Artes e o que é máis importante, tiña toda a vida por diante. Di así: Ourense nos seus artistas, como en Xosé Luis de Dios, en Manuel García Vázquez, xa Buciños, acenden riberas illadas de arte, faros cuya luz fai obrigado un novo xeito de mercer as cousas, un ton de acordo co pensamento de hoxe, duro e fermoso, o que se descobría para Vicente Risco nas dúbidas e os heroísmos da súa xoventude. O frolecido Rosa Nova do Deserto no seu magisterio. Un arte de moitos vieiros de dor, amargura, soedad quizais, pero por fin os dinos de levar os homes cara as albas de mañá. Nada máis. Moitas gracias, María Victoria, porque coas túas verbas dasnos máis a razón a Comisión de Goberno da Fundación por haberlle dado o galardón a Manolo Buciños. O Fernández Carnicero vai interpretar agora a composición costeira, dándolle paso a lectura da acta que vai facer o secretario. Constituída a Comisión de Goberno da Fundación Otero Pedrallo en xurado do Premio Trasalba 2020, na súa reunión ordinaria do día 15 de maio de 2020, realizada esta de xeito telemático, comeza a tratar o tema cunha reflexión colectiva sobre a procedencia ou non de outorgar este ano, nestas duras e dolorosas circunstancias, o Premio Trasalba. Maioritariamente pensouse que nestes tempos de desacougo e do, as institucións como a nosa deben tratar de continuar o seu esforzo de servizo á colectividade, así como renderlle homenaxe solidaria tamén a todos os que desde o ámbito sanitario e calquera outro se esforzan por facer posible e menos difícil as nosas vidas. Así pois, procedeuse a facer un intercambio de opinións entre os presentes sobre posibles candidatos a recibilo. Despois das deliberacións correspondentes, asumiuse por unanimidade como merecente do Premio Trasalba 2020 o escultor Manuel García de Buciños, pola súa excelencia artística na renovación da escultura galega contemporánea, pola súa xenerosidade vital tan presente para nós e polo seu insubornable compromiso de fidelidade á terra.
Manuel García Vázquez asumiu da súa aldea natal Buciños, na Barrela, Lugo, o seu nome artístico de forma tan intensa que fagocitou os apelidos familiares. Ourensán de adopción desde hai décadas, pertenceu ao grupo de artistas que frecuentaron o trato de Otero Pedrallo e Vicente Risco, os artistiñas, con Xaime Quesada, Xosé Luis de Dios, Xavier Pousa, Arturo Baltar, Acisclo, e tamén deles beberon do amor á terra. Buciños é, sin dúbida, desde hai décadas, un dos escultores referenciais do noso país. Os seus bronces, as súas combinacións de pedra e bronce, de variado formático e temática, adornan multitude de coleccións e espazos públicos de Galicia e de fora. Entre elas, lembrar as de don Ramón Otero Pedrallo na Praza do Correxedor de Ourense e en Bouzas, en Vigo, ou os monumentos ao libro e os seus creadores en Madrid e na Coruña. Se as cousas da enfermidade reinante o permiten, a entrega do premio producirase entre a Vendima e a Castiñeira, en data a concretar ao redor do magosto e de acordo coas medidas sanitarias que se dispoñan. Como ven, non foi posible. Do que dou fe como secretario. E a continuación vamos facer entrega do premio mentras o pianista nos acompaña. Facemos a entrega de do Ramonciño o seu autor. O presidente de honra vai entregar o diploma correspondente ao premio, claro. Todos os anos a Fundación edita un libro, unha fotobiografía do premiado, acompañada de textos de amigos que, pois ben, un exemplar dese libro, naturalmente firmado polos membros da Fundación, facemos entrega a Manolo Buciños como recordo deste... Vamos a dar a palabra. Sabes que son moi falador, ois? Amigos, veño vos dicir que teño unha deuda moi grande con don Ramón, que non lla podo pagar, pero que vou a admitir e dicir que é verdad que teño esa deuda. Eu, cando cheguei a Ourense, tuve a sorte de conocer e convivir con don Ramón, trouxeno aquí algunhas veces, despois das conferencias e de algunhas cenas. Eu, cando acabei Bellas Artes, era un rapaz novo e quería facer unha arte nova, unha arte provocadora, daquelas estaba moi de moda o abstracto, e empecé por aí, por ese camiño. Pero cando cheguei a Ourense, conocín a don Ramón, e empezoume a falar de Galicia, da terra, do amor a Galicia, do nacionalismo que lle chamo terriano,
ese nacionalismo respetuoso para compartir sin fronteras, e metíme outra vez na Galicia que eu deixara facía moito tempo. Entón cambiei, dixen, bueno, deixo o abstracto, que non me interesa, quero facer unha escultura galega, con sentimento galega, que non teña que explicala, que fale ela sola e que se comunique cos demais. Tiña esa idea e seguín por aí. Me cerreime en Bociños un par de anos, ali na aldea, e dediqueime a intentar facer o meu estilo de escultura. Escultura personal, non sei se ben ou mal, pero personal. Costoume, pero conseguino. Entón deixei de titular as esculturas teñan que falar solas, comunicarse cos demais, cos meus veciños, co meu pueblo, e incluso con todo o mundo, que era a idea de don Ramón do nacionalismo, que tiñamos que cuidar a nosa terra, coller a savia da nosa terra, pero non poñer fronteiras nin aduanas, que todo o mundo vivira os nosos paisaxes e os nosos sentimientos. E iso foi o que me fixo cambiar a min, esa idea de don Ramón, a idea que tiña de Galicia tan profunda, que eu entendina perfectamente, volvín a coller aquela idea que eu tiña de Bociños do campo, de estar en contacto coa terra, porque era fillo de labregos, neto de labregos, e por eso quero facelo público, que gracias a él fago unha escultura que, que eu non sei se é boa ou mala, pero o que fai é que creo que comunica, porque mo di moita xente, que entenden o que fago eu. E, amigos meus, espero que se acabe esta epidemia que temos, porque os quero dar un abrazo a todos. Contade con el, e nada máis, porque eu comunícome máis coa forma que coa palabra. Gracias. Una parte. Por motivo de a pandemia temos que despedir o acto. Non podemos facelo de todos os anos, tomar un viño xuntos e recordar as nosas cousas en tertulia. Pero como todos os anos tamén, a despedida do acto vainola facer don Ramón, que está aquí connosco na súa voz. E moitas veces, claro, eu con eles asistín a infinitos mítines galeguistas que vimos en toda Galicia, igual nos grandes teatros de Vigo, en Compostela, que nas aldeas todas do Miño e da Montaña e da Arzúa, de Lugo e en Mondoñedo, onde recibiron con escama extraordinaria, se apartaban de nós como se foran os apestados, con moita cortesía ao mesmo tempo, en fin, pasaban cousas notables. En eses viaxes, a parte a labura que hacíamos, reíamos extraordinariamente. Parecíamos rapaces en vacacións. Foi a maneira de conocer Galicia, coido,
que ademais de outras ventaxes máis ou menos discutibles, polo menos empezou a ver unha gran relación entre diferentes regións de Galicia, pero connosco iban outros amigos, e moitas veces non había de comer, e moitas veces íamos a andar montados a cabalo, facía moi mal xinete Castelao, moi mal xinete. Peor xinete un mariñeiro calquera, os mariñeiros xeralmente son malos xinetes,